Ola, chamame Desiré, este é o primeiro proxecto, a brúxula con imáns. O que necesitamos é un bol con auga, un trozo de cortiza, un imán e unha pica. A continuación, a presentación. Temos que poñer o trozo de cortiza na auga e frotar o imán ca pica. Temos que poñer a pica no imán e a pica que hemos frotado co imán no lado norte e fará un efecto de brúxula e xirará para o norte e para o sur. A Terra ten un campo magnético que se chama o campo magnético terrestre. Por iso fai que a nosa brúxula sea atraída polo polo norte. No segundo experimento é obxecto en suspensión. Colocaremos a barra de cobre con 2 imáns nos extremos no centro dos outros imáns sostidos por picas. Os 2 imáns das cabezas repélense entre sí, igual que os da barra de cobre que se repelen cos imáns das picas. Colocamos un trozo de cartón para que a barra de cobre non se vaya nin pa diante nin pa atrás.